A Xunta de Galicia tennos totalmente abandonados. Non temos test, estamos sin facer todavía as probas do COVID-19. Hoxe, os traballadores e traballadoras do sector das ambulancias de Galiza están facendo unha movilización simbólica para denunciar, para facer público as mentiras do goberno de Feixóo no que ten que ver con este colectivo. Prometeron test, levamos semanas esperando para as probas e siguen sin facerse. A CIGA acaba de presentar demanda no Xulgado Social con petición de medidas cautelares para que de xeito urxente se fagan esas probas a todo o colectivo. Somos a primeira liña de batalla de cara ao COVID. Os pacientes non veñen só ao hospital, os pacientes vámonos a buscar os técnicos de emerxencias sanitarias. Pedimos á Xunta de Galicia que nos recoñezca como personal sanitario e que se nos fagan as probas do COVID-19. Pedimos a dimisión do consellero increíblemente desaparecido con esta crisis sanitaria.